O Concello de Barbadás lanza un ano máis a convocatoria de axudas económicas para libros e material didáctico de educación infantil. O Goberno local lanza esta liña de apoio ás familias máis vulnerables do municipio, para as que o inicio do curso escolar supón un forte impacto económico. Son axudas para comprar libros, material didáctico, batiñas, mochilas e outros materiais que precisan en infantil. A cuantía das axudas ascenderá como máximo a 100 euros por neno ou nena. As familias ou unidades de convivencia beneficiarias non poden exceder os 5.700 euros anuais por membro familiar. Unha vez recibida a axuda, poderán adquirir libros e material didáctico dos ciclos de educación infantil, tanto en centro público como privado, en tramos concertados. O Concello destina desde hai anos unha partida específica nos seus orzamentos dirixida ás familias máis desfavorecidas. O prazo para solicitar a subvención remata o 11 de outubro.